espectacular e que só se move unha zona das ondas, verdade? É música electrónica. Pensádemos con Wagner, que pasa? Que a cabalgata das vaquillas. Distinta. E mirade con Mozart, que a veces non me gusta a música clásica, pero fixademos que pasa, é moi curioso. Venche ondas ou non? Cuidado, falar como se non.